Unha clienta acode a vender xoias de ouro a un dos 80 establecementos de Manuel Rivera. Nos 15 anos que leva neste negocio foi testemuña da evolución do prezo deste metal precioso. Nese momento estaba en torno a 20.000 euros o kilo, non? Bueno, ano a ano foi subindo e agora está a 85.000 euros o kilogramo. Polo seu negocio pasan diferentes tipos de clientes. Hai clientes que se desfan das pezas porque necesitan un momento puntual de liquidez. Despois hai xente que ten pezas na súa casa onde non utiliza. Temos incluso na página web Ouro Express unha página dedicada simplemente a ouro de inversión, onde pois temos moitísimos clientes que están invertindo en ouro de inversión. Cliente distinto, un cliente pois xa máis nivel empresario que queren diversificar os seus negocios, entón teñen o ouro como un valor refugio, un valor que sempre está en alza. Porque o ouro é tradicionalmente un activo valioso en tempos de incerteza económica ou xeopolítica. Cada billete, cada euro, cada dólar ao longo do tempo van perdendo poder adquisitivo. O euro, como ten unha oferta limitada, o número de pepitas de ouro que hai ao longo do mundo é limitado e cada pepita costa máis extraela que a anterior porque están cada vez máis profundas, ocorre precisamente o contrario que ao papel moneda, que conservan o poder adquisitivo moi ben ao longo do tempo. Entón, é perfecto para un inversor moi conservador que quera protexerse da inflación e tamén para un inversor conservador que quera protexerse de eventos catastróficos como guerras, crisis profundas, períodos ou pandemias ou períodos moi inflacionarios. Pero co prezo do ouro polas nubes sería un bo momento para investir neste valor? Nunca podemos saber, en realidad, se é bo momento ou mal momento. O que si podemos facer é un análisis e unha trayectoria do ouro desde fai 30, 40 ou 50 anos, sempre vai en evolución. A propia inflación xa fai que calquer valor, sea ouro, sea inmueble, suba de precio co paso do tempo. É unha reserva de valor que funciona moi ben ao longo do tempo como a protección frente á inflación, pero hai ciclos nos que a rentabilidade que ofrece é superior á inflación e hai outros ciclos, normalmente os anos que veñen despois de períodos de suba como nos encontramos agora, que funciona peor que a inflación ao longo do tempo, con lo cual non é unha protección perfecta para as subas dos prezos ao longo do tempo. E debe terse en conta o factor seguridade e servizos de almacenamento ou pode optarse por adquirilo a través dun produto financeiro. A xente non debe de guardar metales preciosos de inversión nas súas casas, si debe de custodialos en caixas fortes de bancos ou empresas especializadas para custodiar estos metales. Nos mercados actuais está todo moi avanzado e podes ter diferentes produtos financeiros que están vinculados a ouro sin necesidade de ter euro físico, que nos parece con comisións moi baixas, xeitos máis sinxelos que ter ouro físico. E outro factor a hora de investir en ouro é o tributario. Cando se vai vender, podes ter un impacto de ganancias patrimoniais e tributar a Facenda entre o 19% e o 27%, dependendo do importe da ganancia, como calquer outro activo no que teñas ganancias patrimoniais. A única diferencia é que como non produce unha renta, que sería, no caso das accións, un dividendo, ou no caso dun piso, a renta que te paga o inquilino, non estaría baixo a tributación do imposto de rendimientos do capital. E para pequenas operacións con ouro é recomendable acudir a establecementos autorizados, exixiranos unha identificación e asinar un contrato que se entrega na policía. O ouro permanece en custodia 15 días para garantir que é unha transacción limpa con bens adquiridos de xeito legal. Muchas gracias.